Bo día. Abrimos a sesión do pleno extraordinario convocado, que son no orden do día un punto, que é un punto que tratamos outro día na comisión informativa, que consiste na participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, posmás adicional 1/2026 da Deputación Provincial da Coruña. Dou lectura á proposta. Que non a teño aquí, teles de aí a proposta. Gracias. Dou lectura á proposta que dice: logo de ver a aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos posmás 2026, publicada no Boletín Oficial da Provincia do 2 de decembro de 2025, logo de ver a circular sobre o posmás adicional 1/2026 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2026, considerando que este Concello pode ser beneficiario da mesma, en base ao anterior, esta Alcaldía propón ao Pleno Municipal previo ditame pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos posmás adicional 1/2026 da Deputación Provincial da Coruña, para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, aceptar a totalidade das súas bases e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais segundo se indica a continuación. Bueno, a achega total serían 64.139,98, que se dividirían en gastos correntes, que serían máis ben os gastos salariais e de seguridade social da auxiliar administrativa que se contrataría, e uns investimentos por 6.099,37 euros, que fon a suma dos 64.139,98. Bueno, o material este de 6.099,37, que o outro día non chegamos a desglosalo, serían 2 sillas de ducha e inodoro con rodas de freno, cubeta e reposapiés abatible. Sería tamén unha grúa eléctrica con arnés acolchado de hasta 150 kg de aguante, unha cama eléctrica, 3 articulaciones, 4 planos con patas regulables en altura, cabeceiro e piaceiro e barandillas de 4 barras abatibles. Estes son 3 unidades. E logo, 4 unidades de colchón viscoelástico e en poliuretano para cama articulada. E unha cama eléctrica con 3 articulacións, 4 planos de rodas, cabeceiro, pieceiro, barandillas abatibles e incorporador con carro elevador. Bueno, isto suma en total 6.099, que é o que tamén se incluye na financiación deste programa do POS adicional 1/2026. Non sei se queredes comentar algunha cousa. Dime. Bueno, bo día antes de nada, sei que tamén é un pouco de, como xa se me dixo no outro pleno, aproveitando que o Pisuerga pasa por Valladolid, sí que é certo eso, que estamos falando de posocial, servicios sociais, son axudas técnicas, pois, tanto para usuarias como para traballadoras. Nos, o sea, vaya por diante que votaremos a favor desta proposta, pero sí que xa que é o primeiro pleno, a primeira posibilidade de facer algún tipo de aclaración ou anuncio desde o último pleno ordinario de decembro, sabendo a situación que sigue a haber, ou polo menos as queixas que hai no servicio de axuda no fogar, se hai algún avance no que se comentaba. Sí, vamos a ver, eu creo que a situación é unha situación, como xa dixemos, moi preocupante, non? Desde logo bastante grave, polo incumprimento reiterado por parte da empresa. É verdad que o absentismo do colectivo de traballadoras tamén creceu moitísimo, está ahora mismo nun 65% de absentismo, o cual pois tamén impide que efectivamente se preste uns mínimos de servicios con certa calidad e con certo cumplimento, non? Nós temos reunións constantes, reunións ca empresa, mas cas delegadas sindicais, tuvemos reunións varias, chamadas de teléfono, conversacións e tal, e, como xa sabedes, abreuse un expediente informativo, ese expediente informativo foi notificado e presentaron unha serie de alegacións á empresa. Claro, nos ojalá se isto fora, ojalá non, pero vamos, se isto fora unha empresa privada, se podían ao mellor tomar unhas decisións máis drásticas, que ao mellor era o que merecía esta situación, como expulsar a empresa automáticamente ou tomar outro tipo de medidas, digamos, coercitivas e drásticas. Pero claro, isto é unha administración pública, nós temos que seguir os procedementos, aquí se está xestionando diñeiro público, hai un contrato
que se firmou despois dun proceso de selección de empresas a través do concurso correspondente, claro, para poder rescindir o contrato ou para poder traer a outra empresa e demais, pois hai que seguir uns trámites. Entón, nós o que calculamos é que en breve plazo se responda á situación, cumplindo lóxicamente cos trámites legais. Os servicios administrativos xurídicos do Concello xa fixeron informes, están preparándose tamén informes por parte da responsable de servicios sociais para o antes posible resolver o asunto, que probablemente sexa unha rescisión do contrato, probablemente. Pero bueno, eu non podo adiantar porque o problema desto é que ao mellor esta situación merecería que a normativa fora distinta, porque non estamos falando de vaciar as papeleiras ou de recoller a basura, o que merecería ao mellor era que a lei permitise automáticamente rescindir o contrato. Claro, pero non o permite a lei, entón temos que seguir os cauces que marca a legislación. Claro, os cauces son lentos, porque ti presentas faz un expediente e teñen 10 días hábiles para poder responder. Entón, claro, que faz? Tes que seguir eso. Bueno, nós tuvemos tamén reunións con usuarios, con algúns usuarios que viñeron aquí e tal, e bueno, estamos tendo comunicación constante con todas as partes, con todos os usuarios non, evidentemente, pero con un gran número deles sí, porque ademais claro, os que quixeron vir, e ademais os que están vindo xa por aquí a presentar reclamacións, porque nós o que si lóxicamente lles pedimos é que reclamacións, que aparte de presentalas de viva voz, pois que tamén se presentasen por escrito, porque iso tamén é lóxicamente un elemento de prueba para continuar co procedimento administrativo. Entonces, bueno, pois eu espero que sexa xa pronto cando isto chegue a unha solución. Que pasa? Que a solución pode ser unha solución amistosa ou pode ser unha solución inamistosa. Claro, se é unha solución amistosa é máis fácil. Se a solución é inamistosa é máis difícil, porque entonces se enredaría isto nun proceso xudicial, estaríamos coa problemática máis continua. Entón, o que nos gustaría era que se chegase a unha solución práctica, rápida e poder ser amistosa. Amistosa, quero decir, de mutuo acordo, non amistosa de mutuo acordo, decir, que haxa unha resolución de mutuo acordo. Estamos intentando que sexa así, porque se temos que ir aos tribunais, pois ti non podes contratar outra empresa mentras este esta. Non sei se queda así. Bos días. Eu, aproveitando que sacou o tema Alberto, iba a esperar a que se finalizara a votación para tamén preguntar sobre este tema. Sí que quería dicirse, o Goberno se plantexou tomar algunha das medidas que a Lei de Contratos do Sector Público establece, como é o secuestro da concesión ou incluso a suspensión do contrato en un contrato de emerxencia, que está previsto para estes casos. É verdad que a xurisprudencia, sobre todo no caso que estamos a falar de xente que non está sendo atendida, situacións de dependencia, ademais é unha situación moi grave que leva xa un mes vixente. Non sei se se plantexou o Goberno Municipal a adoptar algunha destas medidas que se prevé na lei. Sí. Che contesto breve, concretamente. Claro que se plantexou eso, pero acabo de comentarlo ahora ante a pregunta de Alberto, que aunque nós tomemos a decisión de secuestrar ou de rescindir, non é inmediato. Non é inmediato. A solución é, nós facemos un escrito e dicimos, te secuestro el contrato, te rescindo el contrato, pero iso non se resolve así xa, porque automáticamente esa empresa pode recurrir aos tribunais, e de feito tería dereito a facelo. Tería que ir ao Consello Consultivo, o trámite se pode complicar e se pode alongar bastante máis. Pero a cuestión é que, é dicir, se o Goberno local decide facer un secuestro da concesión, adopta el a xestión do servizo... Sí, pero eso é inviable. Eso é inviable. Bueno, inviable.
Quero dicir, é que a situación é de tal calibre que creo que é das situacións na que, vamos, tería justificado e que os gastos siguen correndo a cargo da empresa e demais, e creo que, sinceramente, coas situacións que se están dando, que, vamos, que é a medida que se debería adoptar. Contesta Ignacio. Neste caso, o secuestro quero dicir, o que secuestra non, sería que o personal que este contratada pola empresa teria que pasar a ser parte do Concello, non? Que o contrato do Concello. Subrogar ese municipalizar municipalizar o servizo, non? Por un período, tal como ven nos plegos, de 6 meses, mentras licitas outra vez a licitar tal. Que pasa? O persoal, tal como está, tal como é a propia administración que nos costa contratar un auxiliar administrativo, se temos a cantidad de persoal que tiñamos que subrogar a empresa, tal como comentou o alcalde, está de baixa o 60 e pico % do persoal, o Concello non ten medios, é imposible, é inviable que o Concello se faga cargo do servizo e que poda prestar o servizo, é inviable, porque non temos a axilidade que pode ter por eso se externaliza o servizo, porque non temos a axilidade que poda ter unha empresa privada para contratar ese tipo de xente. Non temos acceso a ese mercado para facer esas contratacións. Quero dicir, é máis fácil, e por eso se externalizan os servizos moitas veces, porque é máis doado ás empresas privadas que á administración facerse cargo dun servizo. Neste caso, o servizo de axuda no fogar do Concello de Miño, nalgún momento houve auxiliares que sí que pertencían ao Concello de Miño, nalgún momento, e despois eso foi modificando porque a sustitución dunha baixa, dunha xubilación tal, a tramitación que lle supón ao Concello é moito máis complicado que o que lle supón a unha empresa privada. Entón, o que comentaba o alcalde, para a resolución deste sistema, municipalizar, contratarnos o sistema, sí que recomendamos directamente á alcaldía que eso que é inviable. Nos, digo, desde Secretaría e desde o Servicio de Servicios Sociais, neste caso, desde a Traballadora Social, que é a coordinadora do servicio e a responsable do servicio. E non temos capacidade para facelo. Vale? Eso sí que yo quero decir, isto dixémoslle nos o alcalde poderá, quero decir, ter toda a intención do mundo de poder, quero resolver, como vos decides, quero resolvelo xa, pero os trámites son están. Iniciamos un procedimento sancionado para a empresa, presentaron unhas alegacións, desde a parte de Secretaría estuvemos mirando esas alegacións, está terminando de miralas ao Departamento de Servicios Sociais para encamiñar o expediente cunha sanción dunha maneira ou de outra, quero decir, a empresa vai ser, a lei vai ser así, a empresa sí que é sancionar, vale? Sea dunha maneira ou sea de outra. Nos, que o Concello se paga a cargo do servizo é inviable. Como decía o alcalde, é máis doado intentar chegar a un acordo como se fora unha cousa máis amistosa, porque os procesos é máis curto para poder resolver o problema. De todas maneiras, o problema cando nos contratemos, imagínate que a resolución é resolvemos o contrato, vale? Sacamos unha nova licitación por urxencia, polo que ti queiras, sacamos unha nova licitación, a nova empresa que saquemos ten que subrogar o persoal que ahora mismo está de baixa, como decía, é máis do 60% do persoal que está de baixa. A nova empresa que vai a facer o servizo vai ter que subrogar o personal e traer personal a maiores de fora, quer dizer, porque se a xente está de baixa por algo, non? Entonces, non é unha situación, xo comentábamos outro día cando estábamos aquí no pleno, non é unha situación doada de resolver. O problema está en que canto máis se alongue a situación, peor é para os usuarios, quero dicir, que son os que realmente están padecendo a situación, a que a empresa non entrou todo ben que tiña que facelo, bueno, eso, hai cousas, vale? Entón, ese planteamento de que o Concello se fixera a cargo do servizo, non somos capaces, non estamos capacitados para podelo facer, vale? Pero engado ao que dice o secretario, é dicir, non somos capaces nós, nin é capaz casi ningún Concello, porque hai outras limitacións legais, como a taxa de reposición do personal, é dicir, como contratas sobre ti a 30 personas, bueno, todo ese tipo de cousas que habría que tamén ter en conta e tal. Pero a cuestión está en que o noso interese é resolver canto antes
e resolver dunha forma que nos permita a resolución, que é o que se está baraxando ahora mismo, mirando nos informes que se están facendo, que nos permita que esa resolución sea inmediata. Inmediata quere dicir que unha vez que lle notifiques á empresa a resolución das alegacións e do expediente e todo isto, se a empresa acepta, lóxicamente, nos xa podemos contratar outra empresa. Que pasa? Que a outra empresa non che vai a vir en 3 días. Ten que vir, terá que contratar xente, terá que falar cas traballadores que están de baixa, terá que mirar se pode contratar a uns máis ou outros menos, se algúns se incorporan ou non se incorporan. Iso é unha xestión da nova empresa. Pero claro, se nos poñemos nunha resolución desta fase iniciada judicialmente, bueno, judicialmente non, administrativamente, se nos poñemos nunha resolución abrupta, o problema que temos é que se vai a complicar máis o tema. Entonces, sin nos ceder, porque evidentemente nosa empresa llevamos a exixir todo o que se haxa que exixir, pero tamén para nós sería para nós, digo, para o Concello de Miño e sobre todo para os usuarios, sería unha ventaxa enorme que a empresa acepte o rescindirse o contrato e que se vaya de mutuo acordo. Eso é o que estamos intentando para que argumentar e preparar e tal, para que precisamente non entremos nun proceso judicial. Eu conozco outros concellos, porque xa falamos con outros concellos, con outros lugares, donde estuveron en procesos similares, non son exactamente iguales, pero en procesos similares, estuveron varios meses na xustiza. Entón, vos sabedes como é, que as cuestións judiciais van lentas, aunque poidas pedirlle ao xuíz ou ao que corresponda ao Consello Consultivo que axilice, 15 días mínimo antes de 15 días non se soluciona. Entón, claro, sería alongar esta situación. Bueno, eu creo que o temos máis ou menos encamiñado. Eu creo que vai haber, ou espero que haxa pronto unha resolución. Espero tamén que pronto se normalice a situación. Claro, normalizar a situación, sea a empresa que sexa ou sexa o Concello, imaginadevos, no caso de que fora o Concello, temos que contar co personal. Se de 33 traballadoras hai de baixa o 65%, serán unhas 20 e tantas, pois claro, eso, leve quen leve o servicio, vai ter ese problema. Entón, nós o que vamos a intentar é que se resolva isto de mutuo acordo, lóxicamente, e tamén intentando que a empresa, aínda que non está prestando o servicio dunha forma eficiente, mellor dito, bastante deficientemente, que a empresa, nese tempo, entre que se vai e ven outra empresa, mentras que siga prestando o servicio, aunque se non son a 75 usuarios, pois son a 40 ou a 50 como se está facendo agora. Ou por lo menos manter o mínimo o servicio nese, digamos, cambio de empresa. Iso é o que estamos intentando para que iso funcione así. Claro, eu xa sei que as persoas que están sufrindo esta situación é unha situación super delicada, pero eu creo que é a mellor solución a corto plazo, porque se nos vamos a un largo plazo van a estar sufrindo moito máis tempo. Claro, se isto fora a nosa empresa e fora unha empresa privada, pois claro, collíase automáticamente, rescindíase e contratabas outra empresa, iso podese facer. Pero, que? Dun día para outro. Pero, aínda así, que as traballadoras de baixa tamén habría os problemas que habría, non? Pero claro, nós temos que seguir as pautas legais. E despois outra cousa, que nós o que estamos intentando é todos os informes que se están elaborando, que se está preparando, porque pensade, que xa o sabedes, non? Pensade que aquí se presentaron un montón de reclamacións, porque cada día nós tamén lle pedimos á xente que presenta reclamación. Por que? Porque se presenta reclamación de que a empresa non foi a atender a ese usuario, lóxicamente, nós a empresa non lle vamos a pagar, pero tampouco lle vamos cobrar ao usuario o servicio. Xa sabedes que é unha pequena cuota e tal, pero nin eso. Entonces, que pasa? Que si ti sigues as normas, temos que seguilas con toda a seguridade de que os informes que nos fagamos e todo o que se faga coa seguridade suficiente para que non dar pé a que esta situación se prolongue. Non sei se me estou explicando. Sagrario, ti querías... Sí. Porque nos anuncios dos ventos están pedindo xente para traballar na zona de Miño. Sí, concretamente para mí. Bueno, hai para máis, sí. Pero, bueno, concretamente, estamos falando de sí, nós. sí.
que non lles piden a titulación necesaria para atender os usuarios. Eso é legal? Non é nin legal nin é correcto. Porque, pero, a ver... Eu falo da miña experiencia, tanto cando traballei para o Xen do Carmo, o primeiro que tiña que presentar era o título de sociosanitaria. Cando fun así ata, o primeiro que me pediron foi o título de sociosanitaria, e agora cando vexo bueno, que non o pidan no anuncio non quere decir que despois claro, ao facer o contrato ao facer o contrato non lle pidan, digo eu, non sei. que? Dices que espera un segundo. Non, pode ser. Os pregos os pregos indican que están obligados a darlles a formación necesaria. Ahora mismo se me escapa o plazo. Entonces, en principio, sí poderían, pero sí están obligados a esa formación nese plazo requerido. Pero éramos conscientes deso, Para a mobilidade de algúns usuarios hai que ter un cuidado específico. Sí. Exacto. Sí. E aparte, xa non un cuidado, un saber. Sí, totalmente de acuerdo. Utilizalos, as grúas, con... Claro. Da cama para a silla ou da silla. A ver, é que non lles pidan unha titulación ou un certificado de profesionalidade ou de traballar antes, a mí parece moi pouco. De todas formas, Agrario, se a empresa fora boa xestora, que sabemos todos que non o é, se fora boa xestora a este personal que non ten titulación, podería perfectamente mandalo a domicilios donde simplemente paseo co usuario, tal. Trataron outro día unha señora que non para nin o idioma. Xa o sei, E vai un usuario, pídelle lentejas. Sabes tanto como eu. Porque nin o entendes, nin podes facer esta ao de estar con eles, falar con eles, pasearla, é que non podes falar con eles. Totalmente de acordo. Pero aí é a falta de xestión. Sí, pero a ver, Aí é a falta de xestión da empresa. esa cuestión está claro que é irregular. Está claro que é irregular. Pero esa irregularidade, ahora mismo, a min, digamos que é o que me preocupa menos. É dicir, a empresa evidentemente ten aí unhas responsabilidades, está facendo unha selección de personal á súa maneira. É verdad que... Pero ti ponte que a ti tes un usuario na tua casa. Eu, por exemplo, Sí. E me mandan unha persoa que non a sabe Sí, claro. Pero por eso non están facendo ben. Eso non están facendo ben. Eu non estou defendendo a empresa, ao contrario. Non están facendo ben. Eles poden contratar a quen queiran. O que pasa que depois, para que a persona poida prestar o servicio, terá que ter a titulación correspondiente, podenlle dar eles a formación, ou que sea. En eso, ahora mismo, sabemos que o están facendo, e iso está mal. Pero xa máis preocupante que iso é que haxa domicilios onde non están asistindo as persoas. Xa sei para idioma, non sei para idioma, sei para fazer unha comida. O sea, é que o problema é que hai xente que está quedando na súa casa sin asear, sin que lle den a medicación, incluso a veces sin que lle den a comida, porque, oye... A ver, Unha falta moi grave. para meter un expediente... Sí. Está desde o primeiro día. Mire, se vos parece, votamos porque tal, e seguimos falando fora de pleno, se vos parece. Para Fátima, ti non sei se querías... No, eu só quería preguntar que, bueno, falando de que a pretensión é que se resolva o antes posible, que tempo estamos manexando de resolución? Pois todo depende dos informes. A ver, eu non me gusta dar plazos porque xa algo que aprendín desde que estou de alcalde é que os plazos casi nunca se cumplen, porque a veces lle dixe a alguén vamos a asfaltar tal camiño e sempre surge en cualquier incidencia non se dá asfaltado o camiño. En este caso non me gusta dar plazos, pero eu creo que os informes administrativos que temos que fazer aquí, eu creo que nesta semana se teñen que rematar A principios da semana que ven. a principios da semana que ven. O luns, martes, teríamos que notificarlle á empresa a resolución do expediente, vale? Bueno, se vos parece votamos o tema e depois seguimos falando desto porque estamos fora do orden do día e Santi tense que ir. Bueno, votamos o punto do orde do día. Votos a favor? Vale, pues entón somos unanimidade, 11, non? Vale, seguimos falando despois da sesión, vos parece?
Vale, son... Hasta logo, Santi. Sí, tú no te tienes que ir. Eu tiña unha cita ás 2, pero estarán aí esperando. Bueno, levantamos a sesión.